Seguimos adiante co programa. Agora temos que ocuparnos dun asunto. A semana pasada puxemos aquí un buzón de voz. Era dunha señora que protestaba porque este ano non se vai celebrar o certame de Miss e Mr. Melide. Un certame para a terceira idade que se leva celebrando dende hai 17 anos. Ben, nós queríamos chegar ao fondo da cuestión. Prometemos que íamos ir a Melide. Aquí Farruco quería ir, puxose teimudo que quería ir el, pero non. Houbo que disuadilo. Así que, ata Melide, sí, non poñas esa cara. Xa está, xa pasou o día, pasou a romería. Cando hai algo de xente como a mí? Veña, nada. Foi Pablo que ademais fixo moi ben. Vexan. Atopámonos en Melide. Por que non queren facer a elección de Miss e Mister Galicia da terceira idade? Imos falar ca ex-alcaldesa, ca Miss 2006 terceira idade e ca concelleira do Benestar. Temos un problema. Pois descoñecemos porque non se fai e lamentámolo moito. Eu creo que era un dos eventos máis importantes, tanto pola súa orixinalidade como polo evento en sí, porque é a ilusión, porque pasalo ben, porque é un día distinto. Dábaselle esa oportunidade de facer algo que non puideron facer cando eran xóvenes. Melide perdeu moito, viña a xente de todos os lugares, os restaurantes estaban cheos, os bares, a xente levábase recordos de aquí. Atopamos neste restaurante Terra de Melide e queremos falar con María Sol, que é a xefa deste restaurante, que é unha das afectadas. Vamos, mira. Claro, este evento daba moitos cuartos á hostelería, non? En xeral, non? En xeral, en toda a vila, a min dábamos a conocer a vila, pois realmente é unha pena que non aprecian os vellos de outra maneira. Eu me emociono, sabes? Porque, o sea, un evento que me dá cartos e que me gusta. Estou buscando a ver se atopamos... Hola, señora, bons días, unha preguntiña. É que estou buscando a Miss Galicia 2006. Vor dem großen Tor steht eine Laterne und steht sie noch davor. Dort wollen wir... A mí gustábame que ainda saquei o primeiro premio. Foi usted o mister? Sí, aí, que vamos a topalo por todo España, por todo Galicia, ven aquí, caray. Ole, mira, aí temos un pase de modelo fantástico, vemos un hombre con unha... Para, veña para cá, con unha camisa a rayas e unhos pantalóns azuis. Gustaría que volveran a facer eso? Ah, sí, Onde pode estar a Miss Galicia 2006? Ten que ser guapísima, mía. Estará, eu xa teño ganas, moitísimas ganas de vela. Farruco, mellor ti coñécela, porque ti algunha vez estiveches por este certame, non? Estive que presentei un par de veces. E non hai cousa máis gratificante que ver a xente disfrutando. A xente maior. A xente, sí, presentei un par de veces. Sí. E non hai cousa máis gratificante que ver a xente maior disfrutando, divertíndose. Mira, cando a xente maior anda de parranda, divírtese bastante mellor que moitos xóvenes. Bastante mellor. A ti que saberás? Home, non te metas coas miñas formas de divertirme. É moi difícil que o entendas, pero eu fui un xoven tamén. Non, home, enténdoche perfectamente. Antes de mostráchelo con toda esa retaíla que tiñades cando erades nenos. Ben, eu dixen antes que quedei con moitas ganas de ver a Miss Melide. Creo que a Pablo a localizou, pero mellor ímolo comprobar. Onde estará esta Miss Galicia 2006 da terceira idade? Que pena que non se faga este evento. Pero por qué? ¿Será usted a Miss Galicia 2006? Nombrada en Melide en el año 2006. Qué bonito que é ver os velliños todos felices, guapos, acicalados. Cal é o motivo por lo que este evento non se apoia? Pois descoñezo totalmente e que non o sei, gustaríame que alguén me dera a resposta. Temos a concelleira de Igualdad e Benestar de Melide, verdad? Sí, efectivamente. Que pasa este ano? Por que non se fai este evento? Nos consideramos que non nos gusta, en primeiro lugar, facer participar a xente maior nun evento que para nós é como un pouco discriminatorio. Usted sentiuse acomplexada de algún tipo por a idade que ten ou por non? No, para mí foi maravilloso. E pareceme que o feito de facer desfilar esta xente con vestidos novos, facéndose paripés, pareceme como unha burla hacia eles. Era un día feliz e distinto. Compartíamos experiencias e disfrutábamos de aquello que non habíamos hecho cuando éramos jóvenes. A miña máxima é o maior respeto para a xente maior. Non me gustaría que lo quitaran.
a Miss Galicia 2006, que sintiuse halagada, disfrutou moitísimo do evento, non foi obrigada en absoluto a facer nada. A súa mensaxe para vos é que lle gustaría que se volvera a retomar, porque ela ten que facer ese paso de coroa. Volveremos a ver ese evento en Melide? Vamos a ver, si efectivamente hai moitísima demanda e a xente quere así, pois bueno, mellor tampouco teríamos inconveniente en volver a facelo. Pero en principio, se che digo, nós non somos moi partidarios. Sí, temos posibilidades, pero hai que meter un pouquiño de presión, así que a xente de Melide da terceira idade, un pouquiño de presión, e igual o próximo ano temos outra vez pasarela da terceira idade, amigos. Señores, temos compromiso do Concello, xa xente o quere vai haber festival o ano que ven. Miren vostedes, Pablo, que fichamos así daquela maneira, ainda nos vai resolver algo en 10 programas que levamos. Porque Caracoles, lento pero seguro. É moito Pablo, e fíxense vostedes como arrancou o compromiso aí o Concello de Melide. Moi ben, Pablo, noraboa.